Compostela Aberta ten o compromiso de duplicar o gasto social, pasando de 55 euros por habitante ano a 100 euros no primeiro ano de mandato. Para facer isto, o Goberno de Compostela Aberta ten unha proposta. Por primeira vez, redistribuímos a carga fiscal. Por primeira vez, o 10% das propiedades non residenciais máis caras pagarán máis. Por primeira vez, incrementamos as bonificacións ata o máximo legal. Por primeira vez, diferenciamos entre a zona urbana e a zona rural. Por primeira vez, aumentamos as bonificacións non en función do valor das vivendas, senón en función dos ingresos das familias numerosas. E por primeira vez, gravamos vivendas baleiras cun recargo do 50%. Estímase que en Santiago hai 9.500 vivendas baleiras. Entón, como quedan os impostos na cidade? O IBI urbano manténse no 0,57. O IBI rural conxélase no 0,54, o que lle sumamos máis bonificacións, do 30 ata o 90% por carecer de un, dous ou ata tres servizos básicos. O imposto de vehículos sitúase nun 1,8 xeral e 1,9 os vehículos de maior potencia, ao mesmo tempo que incrementamos as bonificacións. Con isto queremos recadar 4 millóns de euros máis para gasto social, que achegarán os que máis teñen. E poderemos cumplir o noso obxectivo de duplicar o gasto social e así desenvolver políticas adicadas a persoas en teito, en risco de exclusión social, conciliación, escolas infantís... Por primeira vez, unha capital social, unha capital xusta, unha capital redistributiva. Que Compostela queres?